Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar sempre aí con nos cada mañán. Como estades, rapaces? Moi ben. Xa vedes, estou moi ben acompañado. Onte fixemos aí unha actividade máis na lista, fomos correr un pouquiño, E para sorpresa de todos, cheguei ata o final. pero porque Noemi está nunha forma espectacular, espectacular, xa que así corría tanto como a mí. Eu dixen, eu apuntei-me a primeira. Eu collín, puñámonos todos ali, eu fixen así, pum, ale, os máis saliron correndo, eu toda tranquila. Durei o que puiden. Pero bueno, eu fun a primeira parte con eles e despois pois unime as estrellas. A Silvia dalle caña, pero a medio camiño deu a volta para vir canda a min. Estrella ao acabar o entreno foi tomar un chocolate, e despois animouse Silvia, e xa despois nós necesitábamos repoñer forzas e alá fomos, e con churros, lógicamente. Imos empezar con mobilidade articular como a sempre. Imos cara a un lado, con pescozo suave ao outro. Moi ben, aí. Pequenos movimentos para comezar a sesión. Arriba e abaixo, suave, como a sempre. Xa sabemos esta rutina que facemos sempre a comezar cada sesión para gañar un poquinho de mobilidade. Imos ahora cos brazos, dibuixando círculos cada vez máis amplios. E, bueno, non todo é o que facemos aquí, non? Tamén hai que saber o que facemos cando salimos daqui. E cando salimos daqui teño a curiosidade de saber o que comen estes rapaces para ter este tipazo. Olé. Que é o que facedes despois de facer exercicio? Que é o que soledes comer? Bocadillo de nocilla con chourizo. Mas na cintura... Esa mezcla nunca probei nin tiño Nunca pensado. Pois está No, boa, non tiño pensado. No. Está boa. Moi fit non Non é, pero está boa. Está boa, De efectivamente. verdad que... No, de verdad, Eso é bocadillo universal. No, de verdad que está boa, non que o Sí, comes. De verdad que o tomas ao sair de facer os Hombre, claro, entrenos? non ves Depende como- do día. Non ves como estou. Eu pensei que ibas dicir Sí. algo para dar exemplo aquí estilo froita ou algo así, pero... A froitiña sempre. Eu sí, eu plátano, para min Juntamos é pernas. fundamental cando faz exercicio. E despois, pois sí que pois algunha tomar, sobre todo algunha bebida isotónica si perdín moito ou suei moito, senón auga. Cambiamos. Ti, Noemi? Pois eu intento comer... Non digas unha pota de callos porque... Intento comer. Intento comer algo que este ben, non? Nutricionalmente guai, non? Porque ahora como tamén A me ver, encargo... non vos estou impedindo que quededes No. ben diante das cámaras. No. Solo que me digades o que de verdad comedes ao salir de... Mira, en realidade, despois do entrenamento, a Hacia veces dentro. que almorzo, pois unha tostadiña co seu aguacate, as súas sementes de sésamo e o Cambiamos de seu pé. oviño a prancha, e eso está nutricionalmente top. Hacia dentro. E ti, Estrella? A min gustame todo o que comen eles, pero comer como chocolate e beba auga fría. Así me gusta. A máis sincera de todas. É que é verdade. Moi ben, unha vez que xa sabemos o que comemos despois de cada sesión, agora o que imos a facer é imos a comezar co quecemento, pero antes, digo, imos a necesitar unha esteira, un haltere de man e unha banqueta, vale? Así que preparade todo que imos a comezar. É o que dixen, pois unha tosta de aguacate con sementes de sésamo e un oviño a prancha, un pouquiño de aguacate con xamón serrano e un temacha, que ahora estou eu moi moderna. Permitirme un bocadillo de chourizo con nocilla, que eso, si nunca o probástedes, tede lo que facer, porque sabe, bueno, riquísimo. Nocilla, e non Nutella. Ben, unha vez que xa collemos todo, imos a empezar co quecemento. 3 exercicios, 30 segundiños cada un. Imos empezar ca marcha, pouquiño a pouco, aumentando o ritmo e o rango de movimento. Eso é. Porque hoxe imos a ter unha sesión na que imos a traballar todo o Vamos polo corpiño, aire. vale? O do bocadillo de nocilla con chourizo, eso non é moi de cativos, de cando éramos cativos. Porque ele tomaba, sí. Porque ele é moi novo. Eu non o comía. Eu nunca comín, a verdad. Miña prima era experta en facer mezclas Moi raras. ben. Pódese comer Agora, hasta as 30. Imos a facer o agachamento isométrico, pés separados a anchura das cadeiras. Levamos o cuño para atrás e imos a manter aí
Aguantamos aquí 30 segundiños. Cu atrás. Estendemos brazos para gañar equilibrio. Xeonllos que non sobrepasen a punta dos pés. E mantemos a espalda recta. Fixámonos nun punto en concreto e aguantamos aí 30 segundos. Apretamos glúteos. E mantemos uns segundiños, eso é. Imos notando como vai entrando en calor ese tren inferior. Vai elevando a temperatura. 3, O tren non 2, arranca. 1, vale, moi ben, xa vamos aí activando o corpiño. Ahora separamos os pés máis da anchura das cadeiras, abrimos brazos e doblando dende a cintura e bonca a man o pé contrario, collendo aire arriba e imos cara a un lado e a outro, que nos costa moito así, flexionamos un pouquiño os xeonllos e baixamos. Vou abrir un melón. Abre. O plátano en bocata ou non? Eu non. Non, En Eu bocata. sempre... xa máis. En bocadillo, eu- por suposto, manxar de dioses. Ta miña nai e miña tía dicindo que tes toda a razón, pero eu non. Porque non o comiches. Última a cada lado. Sí que comín, pero non me gusta. Pois terás o paladar fino. Moi ben, a froita para comer tal cual, A que xa sí? demos de conta. Porque tú lo digas. Non tomo plátano, así que plátano fora. Pan solo, prefiro pan solo que a comer plátano. O que non sabe disfrutar de un bocadillo de plátano é que non sabe comer. O exercicio que se chama snatch, vale? Xa o fixemos máis veces, consiste en levar o haltere cara ao chan, levando o cu hacia atrás, flexionando os xeonllos e subo e levo por enriba da cabeza, vale? E ao baixar, cambio de man e fago o mesmo, de acordo? Imos a facelo 10 veces con cada brazo. Comezamos co brazo dereito, collemos aire ao baixar e soltamos o subir e cambiamos. Imos, vai unha vez. Eso, acercamos o haltere ao chan, levando o cu hacia atrás e soltamos arriba. Traballo moi completo, traballamos todo o corpo con este exercicio. Importante levar a espalda reta en todo o recorrido. Todo o percorrido facemos ben o exercicio. Van 5. Eso é. Como imos? Moi ben. Ben. Así me gusta. 7. 8. 9. E veña, unha última con cada brazo. E moi ben. Bueno, que estamos collendo un ritmo que nin que estiveramos facendo na mili, Pois penso que con 5 kilos me manexo bastante ben. A banqueta, o que imos a facer é utilizarla como se fose un step, unha altura. O que imos a facer, chicos, é subo o pé dereito e xeonllo esquerdo arriba e baixo co esquerdo e intercambio, vale? Imos a facer este movimento 10 veces con cada perna. Entón, vamos a empezar apoiando o pé esquerdo e levantando o xeonllo dereito. Collemos aire e imos alá. Eso. E cambiamos. Eso. Elevo ben ese xeonllo cara arriba. Eso. Van 3. Van 4. Esa coordinación, moi ben. Van 6. Sonamos bonito. Sí. 7. 8. 9. E última. Vale, moi ben. Relaxamos uns segundiños. Gústame, ademais gústame escoitar como imos todos o tempo. Lémbrame que parece que estamos a bailar. Sí, unha pasada, Parece a canción esta de... É que siga a letra. Seguro que está o veciño de abaixo da vosa casa, super contento, así que non pasa nada. Imos a dar o gustazo de velo outra vez. Comezamos apoiando pé esquerdo e subimos xeonllo dereito arriba, vale? Preparamos e imos alá, va. Eso é. Bueno, que outro tema do que podemos falar mañán é dos veciños.
A hora de facer deporte, eu creo que Anxo tocaba algún instrumento aparte da gaita, non? Que, Anxo? Sí, a flauta A travesera. flauta, no, os veciños non che din nada? No, despaciño, toco algo a guitarra, pero pouca cousa. Van a dicir a xente da casa da risa, Veña, imos ir ca última. Moi ben. Eu creo que colleu xa confianza e xa me está, bueno, vacilando a tope, pero vanlle vir de volta segurísimo. Entre o Anxo e o Edi, bueno, pasan o bomba e nosotros seguimos o conto. Unha vez que terminamos o outro exercicio, aproveitamos xa a altura e o que imos a facer é a posición da táboa, imos a colocar as puntas dos pés encima da táboa e mantemos aí, vale? Vemos como Estrella, por exemplo, está a colocar os xeonllos, que lle costa menos, e así é menos intenso, de acordo? Entón, imos aguantar aquí 30 segundiños, o corpo completamente recto, collemos aire, exhalamos, mantendo esa posición, vixiamos aí, un poquinho máis para arriba, aí, Noemi, perfecto, vixiamos que a pelve non vai cara abaixo, que senón dañamos zona lumbar, nin que o cu cara arriba, vale? Aguanto aquí uns segundiños. Eso é, moi ben, apreto ben. 30 segundillos de exercicio. Que nos costa moito así, facémolo no chan, vale? E se non, pois levamos a banqueta cara aos xeonllos ou incluso cerca do embigo. Vale, xeonllos ao chan. Deixamos xa a banqueta nun ladiño, imos a levar o cu hacia atrás, imos a relaxar aí 10 segundos. Aguanto aí, relaxo. Meternos entre nós, botarnos unhas risas e que a xente se ría con nós tamén. Facemos un pouco parvo, sí, pero tamén entrenamos. O seguinte exercicio, imos a traballar en posición de pirámide. O que vamos a facer é o seguinte, mirade. Imos a comezar en posición de cuadrupedia. Para facer a pirámide, imos a levar as mans un pouquiño máis adiante da zona dos ombreiros, vale? Debaixo dos ombreiros, non, un pelín máis adiante, abrindo ben os dedos. Os xeonllos están separados a anchura das cadeiras. O que vão a facer é, levo o cuño para arriba, os talóns intento acercalos ao chan todo o que poda, que non chego, non pasa nada, vale? E o que imos a facer nesta ocasión é, ca man dereita, dirixo hacia o pé esquerdo, e cambiando, vale? Bon, a un lado, epa, e a outro, de acordo? Imos intentar facer durante 30 segundiños man a pé contrario, sí? Vamos alá. Colocamos en posición de pirámide, collemos aire co bon ca man dereita, o pé esquerdo, en intercambio, un e outro, intentando que os talóns sempre estén cerca do chan. Levo o umbigo cara dentro. Que che pasou, Anxiño? Que... Bueno, non che importa. Xa non sei que che... Últimos segundos. Confesa. Última a cada lado. Moi ben, xeonllos ao chan. Na pirámide estábaseme levantando a camiseta, entonces parei aí un momento para metela por dentro e preguntoume Silvia e eu xa non sabía que contestarlle e dixenlle, xa non sei nin que lle dixen. Vin Anxiño aí flouxear e como ás veces métese comigo, dixen, esta é a miña. E o que imos a facer é o seguinte. Vamos estirar os brazos, vamos estirar as pernas e imos a facer o nadador, pero en boca abaixo, de acordo? Antes facíamolo en cuadrupedia, isto é, alternar brazo dereito con perna esquerda, brazo esquerdo con perna dereita. Collemos aire e facemos 10 repeticións con cada brazo. Inhalo, exhalo. Miro para a colchoneta. A zona cervical relaxada. Apreto o glúteo cada vez que levo para non tener a zona lumbar. Despegamos o peito tamén, se podemos. Eso é. Manteño brazos estirados e pernas tamén. Van 7. 8.
9, sempre activando o glúteo. E 10. Moi ben. Abrazada nadando ben. Podía ser nunha pisciniña, hai o que propoñer aquí o equipo directivo, pero ben. Para ter un pouco máis de conciencia da respiración, cando exhalamos, sobre todo, temos que intentar que o umbigo non toque para nada a esteira. De acordo? Entón, inhalo e exhalo separando o umbigo do chan. De acordo? Inhalo sin levantar o cu, solo metendo a barriga para dentro. Ben, unha vez que fagamos este descanso activo, isto para que fagades na casa e aquí tamén, imos a repetir o mesmo exercicio para que cada vez que levemos os brazos e as pernas fagades esta respiración, de acordo? Entón, collemos aire e soltamos, levo o brazo, levo a perna, e levamos embigo cara dentro. O que vos dixen antes, vale? O embigo, separámoslo ben do chan, para que teñamos conciencia de facer ben a respiración. Van 6. Activando en todo momento os glúteos. 8. Parece Vamos máis ca última. que estamos pedindo socorro máis que nadando, Moi ben, e volvemos a descansar. Ten a súa complicación. Vouche dicir unha cousa, como non respires ben, despois doeche un chisco a barriga. Non vou dicir a quen lle pasou, pero pasa, porque respiras mal, o aire móvese por todos os lados, e despois doeche a barriga. Ben, ahora, o que imos a facer? Parecido, vale? Imos xuntar os pés. Os brazos cara adiante, e o que imos a facer é como se estuvésemos nadando, imos a pegar unha abrazada. Cara atrás, vale? Cando levo os brazos cara atrás, despego o peito, apreto glúteos e separo o que ven sendo o peito da estrella, vale? Facemos unha pequena separación aí, apretamos os glúteos para non dañar a zona lumbar. Entón, imos a facer isto 10 veces. Nas próximas clases farémolo levantando tamén as pernas, pero nesta imos a facer solo ca zona, vale, con o tren superior. Ben, estiramos, collemos aire e solto, eso é, mantendo os pés pegados no chan, activando glúteos, e aí nadamos. Pegamos brazadas, eso é. Importante, glúteos activos, embigo cara adentro, van 8, van 9, moi ben, e 10 últimas. Eu xa me estaba imaginando ali no trópico, ou na charca da Gigal. Relaxo atrás, zona lumbar. Moi bo traballo. Que tal a clase, chicos? Ben. E chicas? Ben. Ben, levamos ahora os xonllos cara adiante. Abrimos peito, espalda recta. Estiramiento de glúteo. Quedoume ganas de abrir un melón máis. Ui, vámoslo deixar para mañán un melón ese, para min. Ese fácil, que é da fruta. A pizza con piña ou sen piña? Con piña. Sen. Sen. Cambiamos. Aburridos. Esas mesmo esas melón. mesturas non vai comigo, O a doce e o verdade. salgado é un Só me placer gusta doce e culinario. salgado se é xamón serrano con melón. E ainda así, a ver, non, se teño na casa melón e xamón serrano, primeiro como un bocadillo de xamón serrano e despois como o melón. De postre. Ben, despaciño, vamos a colocar de pé. Vamos alá. Ben, collemos aí arriba. Soltamos dende o centro. Deixamos caer o peso do corpo. Man encima da outra, imos cara a un lado. Aguantamos aí. Vamos cara a outro. Recordade, na casa podedes estirar todo o tempo que querades, vale? Volvemos cara ao centro, flexionamos un pouquiño os xeoños, imos cara arriba. Moitísimas gracias por estar un día máis aí con nós, fantástico traballo Xentiña. Recordade manter o corpo en movimento, ende que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador, e recorda, mantén o pulso activo. Moi ben.
Ben. Eso é.